Está moi ben. Por qué? Home, supoño para que siga todo para arriba e para diante. Para que venga a conocer o pueblo, ya toda a súa historia, da mina, do que houve aí, cando redimiron penas os presos, a xente que traballou, a xente que enfermou, que morreu moita xente de silicosis, aunque ahora sigue silicosis noutro Agora sigue, non? ámbito de Pizarra. Claro, pero vos sodes moi novas todas, pero recordades as historias dos guerrilleiros, da mina dos alemáns? Bueno, do que nos han contado. La xente maior e o que hemos lido en libros que han escrito, eso sí, hemos visto. Ya, bueno, nos isto parecenos moi ben, que se sigan guardando a memoria da xente que viviu antes, das cousas que fixeron antes. Vos imaginades que se chega a facer un museo dos chozos? Sí, sería con todo que sea ben para o pueblo, pois mellor. Bueno. Son historias de o mellor de cando erades pequenas, non sei, porque Os nosos pais, pero non xa non. que contaban? Que vos acordades? A ver. Eu que sei, a primeira vez que fun á mina xa non traballaban na mina, xa só había estaba a cantina, a Guardia Civil, xa iso, pero xa non había xente traballando. Que fomos de excursión no colegio. Así, cantos anos tiñas? Pois eu que sei, non me acordo. Bueno. Pero ainda había cantina ali, ahora está caído Sí, eso, había non? cantina, estaba a cantina, ya a Guardia Civil, ya a cociña, ya as cousas estaban todas, pero xa non había xente traballando. E coñecedes alguén que traballara ali no pasado, algún familiar ou algo? Si, eu teño unha madriña, a miña madriña traballou ali, na cantina. Si, estaba moi contenta. Porque claro, cando traballaba no pueblo, pois tiña que andar cas vacas ou arando, e ali traballaba na cantina, era diferente traballo. Encima tiña un traballo remunerado, ¿no? Que non era o mismo que traballar en casa. Claro, traía a cash, Claro, non? traía a casa. Entonces para ela aquilo era completamente diferente e ela estaba moi contenta, a verdad. Claro, e aparte eso todo moito anterior ao tema das canteiras. Recordades cando se empezaron a facer canteiras aquí de Pizarra? Sí, eu recordo, bueno, nas de Rozadar non, pero aquí abaixo sí. Claro, era como a actividade económica que había, aparte da economía de subsistencia, non? Agraria. O meu pai na... Fala. No, o meu pai na mina tamén traballou de carniceiro, dicía, sí. Ah, sí? Sí, O sea, que había carnicería. sí. Ali había de todo, era un sitio moi Era avanzado, todo. claro. Había luz eléctrica, dicen que cando Exactamente. baixaban ao pueblo que non vían, porque estaban acostumbrados á luz eléctrica ali. E aquí cos candiles, que había os gancios e todo eso. Ali era como, non sei cuántas décadas máis avanzados podían ser da vida que había aquí normalmente. E recordades cando se pechou definitivamente o que se falou ou... Bueno, recordar Seríades pequeniñas, claro. de que cando cerraron os cuantos ali xa non había nada. Bueno, xa non había xente traballando ni nada. Podemos claro. ir? Bueno, creo que tedes sitio para o podedes entrar. Gracias, chicas. Se peta Casallo sempre, Eso bueno. Eu son da rúa. Vamos para adentro. Todo el mundo para adentro. Venga, vamos para adentro.